15 de agosto é o Día Mundial da Relaxación e que mellor maneira de relaxarnos que cun bo libro. Na Biblioteca Infantil, Feliz, descubre el secreto para ser, de Nicola Edwards, un libro de mindfulness para crianzas que lles axudará a coñecer mellor as súas emocións e sentimentos. Na sección xuvenil, Yoga para niños con divertidas historias, de Mini Tapar, unha iniciación ao yoga a través de contos para as e os pequenos da casa, e respira relaxación, Namasté. Na sección de adultos, La quietud, de Ignacio Ferrando. Héctor empezou a vivir con Anne, aínda que segue namorado de Xulia, a súa exmuller. Xuntos no pasado iniciaron os trámites para adotar un fillo en Rusia, pero tras a separación esquecéronse do asunto. Agora Xulia pedirálle que siga sendo seu marido a efectos oficiais e que a acompañe a coñecer a Dimitri, o neno que lle asignaron. Entre os libros de non ficción, El monje urbano, sabiduría oriental para occidentales. Aprende a parar el tiempo, disfruta contigo mismo y encuentra paz y felicidad, de Pedram Sohai. Non fai falla recluirse nun templo para atopar o equilibrio. Neste libro atopará sabedoría oriental e técnicas modernas para vencer a tensión e atopar felicidade e paz na contorna actual. E para os libros da Biblia da Coruna, Mi año de descanso e relajación, de Otessa Mosfeg. Ano 2000. A narradora desta novela decide encerrarse durante un ano no seu piso dunha das zonas máis exclusivas de Nova York, asistida por unha herdanza inmensa e por unha gran cantidade de fármacos, para dedicarse a dormir e ver películas de Whoopi Goldberg e Harrison Ford.